A cidade de Lugo dedícalle unha praza ao eixo atlántico que está situada no barrio da Piringaia, en concreto entre as rúas Manuel María e Túnel de Ural. Este novo espazo público foi inaugurado pola alcaldesa, Paula Alvarellos, que estivo acompañada polo presidente do eixo, alcalde de Viana do Castelo, Luis Nobre, o secretario xeral da entidade, Xoán Vázquez Bao, e o deputado de Recursos Sostibles, Francisco Cajoto, entre outras autoridades. Esta é a sexta praza do eixo atlántico, a primeira en Galicia. O Concello de Lugo aprobou a súa creación no contexto da Capital da Cultura 2023. Trátase dun recoñecemento tanto á historia da entidade como símbolo que representa, un punto de encontro entre as cidades galegas e portuguesas. Tamén se inaugurou presidindo a praza un monolito en forma de cilindro e con iluminación dos 41 municipios e diputacións que integran o eixo atlántico. Na nosa provincia, ademais da cidade de Lugo, forman parte do eixo a deputación e os concellos de Monforte e Sarria. Ahora ten vida privada.